Os bonos Amarribeira regresan este xoves. O Goberno municipal destina 100.000 euros para estes vales que serán de 30 euros e cos que se busca fortalecer o comercio local. O Concello de Ribeira vén de recuperar unha iniciativa moi demandada por comerciantes e compradores, os bonos Amarribeira. O Goberno municipal dota esta edición de 100.000 euros enmarcados no plan de fortalecemento do pequeno comercio local. Algo que nos dará prácticamente para chegar a unhas 3.500 persoas do noso municipio, cos que contamos que eses bonos de 30 euros sexan ben gastados en todos os comercios do noso municipio que se adiran. A partir de aí, hoxe, unha vez presentada esta nova campaña, ábrese o plazo a partir das 12 da mañán para que os comercios poidan adherirse. O prazo de adhesión é, desde hoxe e ata que remate a propia campaña de bonos, que será o 7 de xuño. Agardamos que esos 100.000 euros non cheguen ata o 7 de xuño, sino que se agoten moitísimo antes, porque iso será sinal de que a xente consume na casa, gasta na casa, e que desde logo vai aproveitar esos 100.000 euros que o Concello de Ribeira pon a disposición dos veciños. E que inviste tamén en que o tecido comercial conte cun retorno económico nunha época de vendas máis baixa. Agardamos que sexan de gran éxito, como cada ano esos bonos van a contar con 30 euros, dos que se van a descontar, de cada 30 euros se descontarán 10, o sea que os veciños poderán gastalos nunha compra, en dúas compras ou ata en 3 compras, chegando a gastar, se gastas 90 euros, descontanche 30. Polo tanto, agardamos que sexa unha campaña exitosa. Hai que decir que isto vai a ser, un tema de velocidade casi, porque cando se remate o saldo, rematouse, poderán descargar o bono todas as persoas que queiran, pero unha vez rematado o saldo, se alguén o ten sen gastar, quedará sin el. Polo tanto, creo que tamén é un xeito de motivar a xente a que comece a gastalo. Ademais de evitar, como pasou en anteriores edicións, que a xente descargue o bono, pero non o gaste. Creo que o comercio tamén demandaba que o fixésemos así, e así será. A partir de aí, o bono poderá comezar a descargarse este xoves, o xoves que ven, no que ademais de descargarse poderá tamén comezar a utilizarse. Polo tanto, ás 9 da mañán abrirase ese plazo para poder descargar os bonos. Tamén contaremos cun espacio físico na oficina de turismo para facer fronte a esa brecha digital a que están moitas persoas maiores que non dominan o que son os dispositivos móviles ou as redes sociales, e que polo tanto van a ter esa disposición de poder asistir a turismo e ter unha serie de bonos disponibles para poder levar en formato papel tamén dali da propia oficina. O presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira, Francisco Martínez, agradeceu ao Goberno municipal que se impulsen novamente os bonos Amarribeira. Uns bonos tan demandados que se estaban comprometidos cos comercios desde o 2025 que non foron capaces de levar a cabo o anterior Ejecutivo, e polo que nós lle damos as gracias a expensas do que xa aconteceu o ano pasado cos bonos da Diputación. Por a nosa parte, vamos a poñer tamén a disposición de todas as tiendas asociadas 3.500 bonos de ticket de parking para que a xente gaste o bono e pida os tickets de parking, que con eso seguimos dinamizando, seguimos apostando polo comercio de Ribeira, que a xente se encontre a gusto e que sepa que teña onde aparcar, que soliciten os bonos que están a disposición de todos os socios. Por a outra parte, tamén vamos a colaborar co Concello para que a xente que queira axuda para poder descargar os bonos, que acuda tamén á asociación, que a xente que está ali traballando tamén lle axudará. A inscripción dos establecementos que se queiran adherir aos bonos pode realizarse en amarribeira.gal, mesma web na que os consumidores poderán descargarse os seus vales de 30 euros a partir do xoves 14.